moitas gracias por vires, gracias a Juan, gracias a Mari Carmen por facerme o convite para presentarlle o seu libro. Eu lle propuxen facer un certo experimento, a ver que tal sai. Me pareceu que no canto de facer eu pois esas presentacións por extenso, pois que podía quedar moito mellor, que ademais así os que acollides xa vades sair con unha achega ao libro e ao contido do libro máis directa, introducir algúns diálogos que me parece do mellor do libro, algúns diálogos que constan dentro do libro que imos a dramatizar entre os tres, a propia autora, esta hija da autora, Machego, e, bueno, tamén algunhas citas directas do libro que irei intercalando na exposición que vou facer. Quero tamén que esta exposición introduza algunha pregunta directa a ela, tanto de ser eu que reflexiono sobre o libro e despois esa ela que faga outra reflexión, imos a interactuar tamén dirixíndolle eu algunhas preguntas que o libro me ten suscitado e que é mellor ca ela para darme as respostas a esas preguntas. Bueno, comenzarei dicindo que a Mari Carmen Rey Núñez gustaría presentarse como escritora autodidacta. Non sei moi ben que é unha fórmula que se repite constantemente, pero claro, eu sempre pensei, oye, isto de autodidacta como se houvese unha universidade de escritores, non? É dicir, para ser escritor como para ser odontólogo ou para ser calquera outro traballo profesional tamén, non? Bueno, pois tens que ter un título, non? Bueno, o escritor non precisa título, non? Así que esa dimensión de autodidacta eu casi diría que debería ser condición de todo autor, non? Na medida en que ahora hai obradoiros de escritura por aí. Non te sigo alguna vez algún obradoiro de escritura? Non. Entón, eu entendo que o que quere decir cando di autodidacta é que non ten aquelas formacións que se lle atribúen habitualmente aos escritores. E isto para min ben pode ser unha virtude. É dicir, eu creo que hai como un certo oficio de escritor que ten unha dependencia se cadra excesiva da academia, dos saberes académicos. Claro, eso non é o que ides encontrar se vos achegades aos libros de Mari Carmen. Eu creo que Mari Carmen ten dúas cousas que a fan escritora. A principal é o poder da palabra. E en este sentido eu voume a ir a unha lembranza de cando unha vez me convidaron a dar unha conferencia aí en C, e foi a única vez, eu creo que a única, en que o meu pai asistiu a unha conferencia miña. E cando acabou, estaba escandalizado. Estaba absolutamente escandalizado. E me dixo, pero como podes decir, Miguel, que a literatura é Catán? Aquí hai xente que coñeceu a Catán. Catán, do Vilar, era un taxista, e todo o mundo que foi alguna vez no taxi con él sabe que era un narrador fantástico. Era un hombre que convertía calquera anécdota de vida normal en algo fabuloso, por a forma en que o tiñan que decir, e iso sabemos todos, non? É dicir, hai vivencias, situaciones que todos vivimos e que non hai alguén que está entre os que vivimos esas situacións que os convierten en un relato.
en un relato atractivo, que dá gusto escoitar, e outros que non temos, porque esa habilidade para convertir as vivencias inmediatas en relatos non me aveso en min como me gustaría. E cambio Catán sí, pero que a literatura na súa esencia é iso, é saber convertir a vida en relato, non é outra cosa. E Catán era maravilloso para eso. Entón, meu pai estaba escandalizado, día, Catán é un taxista, e tiñas que falar aí dos grandes escritores, pero Catán, para mí Catán era a literatura, foi a literatura mentre estivo aquí entre nós, por esa conversión. Bueno, eso é o primeiro que eu quero atribuir a Mari Carmen como virtude. Ese saber narrar, ademais, está asentado na fala. É outra cosa que lle enveso moito a Mari Carmen. Esa fala galega vivida, de nacencia. Que eu non a tiven porque, bueno, a xente que me coñece de aquí sabe que o meu pai, ademais de ser mestre da escola de Frente de Juventudes, era falable. E entón, cada vez que soltaba algo en gallego que escoitaba aí no campo de rollo e tal, pegaba unha labazada, non tiña moito aquel, non? É dicir, meu pai era dos que decía que había que saber falar ben, e falar ben era falar en castelán, non falar galego. Co cual eu vivín ese galego prohibido, e sempre laio de non ter esa riqueza que, por outro lado, ademais, como corcubiones, eu son vilego, non son da aldea, e na aldea hai outro galego. Ese é o galego de Mari Carmen, o galego de Mazaricos, e eso se nota na súa escrita, non? E o segundo é esa vocación de escritora, que é a vocación de contar, non? Maneira que ten a lingua e ten a vocación de facer ca lingua escrita. Na obra precedente, que eu lle coñezo, en Escapados, recreaba historias de fusidos aí da época da Guerra Civil, aí en Muxía, non con unha pretensión historicista, sino con unha pretensión precisamente de recreación literaria, non? Nas seguintes, Mulleres e as arelas de Mariña, eu atopei unha certa tendencia ao melodrama, que a ela non lle gustou, eso de que eu asociase esas escritas con unha estructura melodramática, pero creo que sí había, e isto non ten por que ser pexorativo, ten as súas virtudes o melodrama cando se manexa ben, e que volven a aparecer, ademais, en esta novela tamén. Eu digolle, e vou non repetir aquí, probablemente máis dunha vez, que nos debe unha obra. Mari Carmen ten que escribir unha obra que habite na súa propia vida. Non digo que conta a súa vida, digo que nos debe un relato de muller da aldea. E se iso eu o pensaba antes, o penso moi despois desta novela. Porque nesa novela xa hai uns maravillosos relatos, para mí é o mellor, esa novela, de aldea, relatos de vida da aldea, relatos de experiencias da aldea, relatos de traballos da aldea. Algúns os debedes escoitar agora, claro, decía, non ten por que ser autobiográfico, pero se cadra sí, a ver, ao mellor sabedes, non, que os franceses falan de literatura do eu, e a literatura do eu tamén agora se chama autoficción, gañou o premio Nobel, non sei se foi o ano pasado, hai 2 anos, a Nia Arnaud, unha novelista francesa, que non te recomendo, pois é unha das máis destacadas representantes da autoficción, é dicir,
autoficción en canto conversión da experiencia de vida propia en un relato. Todas as novelas de Anías están protagonizadas por ela, todas contan cosas dela. Ela non se recoñece, eso sempre pasa tamén, os escritores dicen, eso de autoficción, autoficción, a mí que me importa, non? Son categorías por poñerles etiquetas como fan, os que fan crítica de literatura, pero eu creo que de verdad que nos debes esa novela. E aquí atopo xa unha especie de elementos que me reaseguran que ti tes esa novela, que nos debes. Hai que, bueno, logo falamos, Si, eu falo de construir unha memoria da aldea, unha memoria da terra de Mazaricos, ao xeito, por exemplo, en que Lupe Gómez, que non sei se a tes leído, que coñeces, unha poeta galega moi particular, fixo nese documento que é Fisteus era un mundo, que é un relato da aldea de Fisteus, que ela escribe cando reconstruindo a súa nenez. Fisteus está a 10 kilómetros de Santiago, e cando ela era nena, ela é máis nova que a min, pode ser máis ou menos da tua idade, xa un chisco maior, non había electricidade ni agua corriente en Fisteus aínda, cando ela nacera, cando ela pasa a infancia, e ela reconstrúe ese Fisteus. É un relato maravilloso, quizá literariamente precisaba un certo pulido, é posible, pero que eu creo que en certo modo pasou injustamente desapercibida, non se lle prestou a atención que merece esa... Bueno, pois ti tens que facéndote un Mazaricos mundo de Mazaricos. Aí queda, e logo, bueno, insistir un poquinho máis, Todas as miñas novelas teñen moito Eso é, claro que sí, claro que sí. Que non se pode castigar o lector con máis aldea. Non, é que non é un castigo, ese é o erro, non é un castigo, é todo o contrario. Estamos veremos sobre eso, son mundos, atención, son mundos que están desaparecendo, e son voces como a túa, como foi a de Lupe, son quen de poder rescatar esos mundos. Bueno, ela evidentemente, eso xa o dixen antes, non me fixo caso, e escribiu unha historia, unha novela histórica, ambientada no século XVII, ca figura na España, bueno, na Galicia, porque todo ocorre salvo un pequeno treito ao principio, todo ocorre na Galicia do reinado de Felipe IV, o penúltimo dos Austrias. Novela histórica, bueno, evidentemente non é a súa prioridade a reconstrucción de efeitos históricos, non? É unha novela picaresca, Celtia, a protagonista da novela, é unha pícara da estirpe de Lázaro de Tormes, e aínda máis, eu diría, de Aldonza, sempre se me esquece o nome, Aldonza, que é a protagonista dunha das, posiblemente a máis célebre das novelas picarescas en que ten por protagonista unha pícara, unha muller pícara, que é a Lozana Andaluza de Delicado, un escritor probablemente xudeu do século XVI. Ti leches a Lozana Andaluza? Nin viches a película, nin falta que facía que ver esa película, a película é horrorosa. É unha das películas da época do destape, non? E utilizaron a Lozana Andaluza. A Lozana Andaluza é un castelán que ten que viaxar a Roma e acaba sendo unha prostituta en Roma e acaba descubríndonos que Roma era o maior prostíbulo da cristiandade, non?
esta pícara, eu ao principio da túa novela tive unha sospeita de que se cadra a túa Celtia podía acabar tendo un futuro semellante. Pensáchelo alguna vez cando construíste esa Celtia? Sí, e quixen a sacar de aí. Pois enlle todos os elementos para que escapase de aí. Bueno, outra analogía que creo atopar a Lozana Andaluza é o uso de unha linguaxe moi explícita en relación ca sexualidade. Moi explícita, claro, no momento que escribe a Lozana Andaluza Delicado, eso foi unha do que lle dou moita soa, e tuvo un éxito comercial importante, e por outro lado lle fixo que creou problemas con a Inquisición, cas censuras. Foi un libro que aparecía e desaparecía. Bueno, para empezar, foi un libro que se publicou anónimamente, é dicir, a autoría foi descoberta nunha investigación posterior, porque realmente o libro se editou como anónimo, un pouco como a Celestina, con quen se vincula tamén a novela. Esa maneira de presentar a sexualidade desa forma tan crúa como ti faz, desvergoñada, a veces un pouco, como diría eu, un pouco, se me permites, bruta demais. Solta, non? Como hai nenos, non podo citar algunhas das frases que ti usas, porque non son para menores, non? Vai quedar con ganas de ler o libro, sabe? Pero por qué? Porque ademais a min o que me chama a atención é esa representación da sexualidade de tal maneira que todos os homens están desexando foder a Celta dende os 14 anos, o alguacil, o crego, todos os que se encontran no camiño. Bueno, hasta o rei, claro, ao final, que eso, que pasará ali, non vamos a falar porque non quero desvelar o final da novela, non? Por que esa representación tan crúa que parece como si o que move a todos os homes é o que está entre as pernas, nada máis, é dicir, nese caso, pois creo que sí. hai só uns que se salvan, diría eu. Un e medio. O mestre. O mestre. Sí. Quixen deixar algún bo, a ver, algún sempre hai. Sí. Pero fíjate que curioso que a figura do mestre é a que lle dedicas ao final unha atención menor, porque... Pero é a que dirixe a vida da rapaza. Sí, eso está claro. Boa parte das ideas que logo Celtia vai adoptar como propias nas que cree son as do mestre. Sin embargo, ese proceso formativo non merece a atención que si merece, en cambio, o proceso formativo que recibe da Meira. Porque se cadra aquí, teño que facer unha pequena introdución, que aí sí que non desvela nada, sino que é un pouco diríamos, a temática do libro que se pode descubrir hasta mirando pois os paratextos, non? Celtia é unha rapaza que é filla duns feirantes ou cómicos da lingua, máis ben, non? Son un pequeno grupo xente que escapou de Castela por mor de peligro de que poderan ser sospeitosos para a Inquisición por un... Eran xudíos inversos. E entón ela cae nas mans, por azares que non desvelaremos, de unha meiga galega que aí sí que lle dedicas moita importancia, é dicir,
como ela, Celtia, se vai aprendendo as mañas da súa ama, e así, a ama, Resina, eso sí que lle dedicas un tempo. Sin embargo, A que se escribe. bien, e por que, en cambio, non crees que merece? Porque para mí sí que o merecía, unha atención, non digo comparable, pero sí que un pouco máis extensa, porque ao final só é decir que o mestre é a propia Resina que, diríamos, empurra a Celtia que vaya co mestre, e un pouco, eu creo que apenas non chega a ser unha páxina que dedicas ás ensinanzas do mestre, que sin embargo logo reaparecen constantemente. Bueno, porque están aí. Non, eso, que estean aí, está ben, pero non crees que, a ver, como diría, que tes un pouco, sido un pouco injusta, non co mestre, fíxate o que che digo, ca condición masculina, porque o único que nos libra aos demais de estar representados como, pois, eso, xente que non ten outra cousa máis que o que ten entre as pernas, e eso move todo. Sentíos ofendido. Sí, o que move todo. Pois a mellor é verdade, por eso che fago esta pregunta. Sentíme un pouco ofendido, non? De dicir, oye, por que reduces o mundo masculino a eso? E o único que nos salva, pois apenas le dedicas atención. Porque senón tiña que ser unha novela moito máis extensa. Que xa así é grande. Bueno, si a min me estás acusando ti de que... Eu non acuso a ninguén, aqueles persoeiros, aqueles. Non, digo que ahora, como lector, me dis que me sentín ofendido, eu digo que sí, que posiblemente tes razón, tamén che digo a ti que se cadra, mires ti tamén que medida, para ti hai esa especie de resistencia a poñer... A mellor tamén son as miñas experiencias. As que me usan a escribir desse xeito. Es como vas a ter que escribir esa novela do eu, esa autoficción, que non ten por que ser, xa digo, relato tal, pero... Disfrutemos desta... Sí, estou de acordo. Non é no histórico onde está o mérito, porque tampouco era propósito da autora, como se ve claramente, principal de Consuro para un rei, está na linguaxe. E para min esta acada a súa máxima forza cando recrea a vida, os traballos, os dicires da aldea, xa o anticipei antes. Por exemplo, os insultos. Que ben insultan os personaxes desta novela. Preaga bella, pandoca, paldoica, atroada, baldreo, gafeña. Por que non empezamos con un combate verbal entre a meiga Resina e a súa veciña Pepa? Para que vexades que ben insultan. Ou meiga, saca má galiña da eira ou chanto unha forcada. Os intertextos non os lees, solamente lees os diálogos. Os diálogos solo, sí. Ti ponlle unha man enriba a churra, que te vas a acordar do día de hoxe, no que che reste da vida. Cobizosa, baldreo. Baldreo serás ti, que eu casei e ben casada estou. E non vas estar. Casaches con trosma, que non serve nin para ir aos calzóns. Se valese para algo, non chegaba a tratos contigo, que estabas máis andada que as rodas dun carro vello, que che era ti un escandallado, pero nin deses atopaches. Millores que ti, tiños amoreas. Cala, e non me fagas falar, que se tiveses decoro non abrirías a boca nin para rezar. Con que esas temos? Prepárate a que xa de vir. Gafeña, te besas de males incertos, podrezas en vida e perdas os dentes. Aquí insultan ben, Non estaba ensayado, non o léramos antes. Non sabíamos o que quería el de nós. E resulta que quería isto. Claro. Esta segunda non ten tan... É tamén un combate verbal, é unha dialéctica aí viva, non?
pero non ten tanto agresividade, non? Pero hai aí unha de fondo, non? Que é o diálogo da protagonista, Celtia, entón unha nena de apenas 14 anos, con Agustina, a criada do crego da aldea onde vive. Que páxina? Páxina 54. 54, sí. Espera, Sí. Empezas a con isto ti... O señor cura non está. Dime o que queres e xa eu digo. Teño que verlo en persona. Non sei se o sabes, pero creo non quere tratos con meigas. Elo, como é que os ten contigo? Arrédate da miña porta que te atraveso con fumeiro. Brusa. Nin está a túa porta, nin eu veño falar contigo. Se non queres chamar o clego, eu mesma iré onde é. Vese, santísima, o cunha ten que atirar. O Lucío! Lucio! Aí, a Celtia non se para e ela é espilida como un allo e resolve as cousas estupendamente. Como vale saber agora tamén como regatea no mercado? Esta xa é Celtia que xa non está na aldea, xa está en Santiago de Compostela, vai ao mercado de Santiago de Compostela e vai a axudar a unha vecina, que é unha nena máis ou menos na mesma edade que ela, que vai vender no mercado e a neniña é un poquinho mansa para justo na Celtia e non ten esos arrestos que hai que ter para convencer aos compradores e aí Celtia entón axuda. Na 150? Aquí teño que pasar eu de cabaleiro, claro. Donde na 100 que? Na 100 que? 151, 152, é dicir, é un home de mediana idade e aspecto límpido, ese son eu, que se achega. Canto é que pedides polo saco de ervellas, rapariga? Que non sei onde está. Aquí. Por ser para un cabaleiro tan aposto e formal, 15 reais, ningún máis. Douche 10 e convídote a roscas. Sérveche. Dame os 15 e convídame o que queiras. Sabes que está a pedir de máis. Ai, que demo, querelas ou non? A quen de boa gana que diría é a ti. Lisca da co. Eu non estou en venda, desvergonzado. Non te poñas así, muller. Para que vexas que son legal, vouche pagar o que me pides. Levas as mellores ervellas da feira. Por moito que remesas, non has achar cavidade e creativada no medio. Toma, e digo eu, poderíamos falar en privado. Coido que vai vir a chuvia. Mellor que botes a mercadoría ao lombo e te poñas o coberto. Non hai trazas de que vai a chover. Así é todo, mellor que te vayas de aí. Por que tes tanto empeño en que me vaya? Anda teu pai pola feira, non? Puidera ser. Pero eu nada máis quero que parrafear un pouco. Logo non precisamos agocharnos da xente. A co tamén se pode leriar. A min prestaríame máis un lugar retirado. O que teñas que me dicir vimo diante da miña amiga. Se non serve para escoitar ela, tampouco serve para que o escoite eu. Está ben. Pois se non hai nada máis, xa me vou. Aí quedou a cousa. Esta cuarta lectura que temos preparado é un chisco máis dramática. É na página 200, 201, en que polos camiños Aquí, non? Celtia atopa a Serafín. Serafín é un pobre home que na vida lle foi moi mal, está realmente escangallado por todos os lados, viste mal e anda, como andaba tanta xente daquela, buscando un traballo polas aldeas a ver quen lle daba algo para poder soportar a vida, porque este home máis que vivir soporta a vida, non? Eu creo que podías comenzar
dicindo a reflexión, antes de empezar o diálogo, a reflexión que hai na cabeza de Celtia. O mesmo que Morea de Coitados anda na procura dunha faena que lle permita meter uns bocados ao corpo. Se polo xeito de alancar dunha persoa fose posible medir o grau de tristura e desencanto, o deste home, mozo ou que el sexa, acadou as máis altas cotas. Isto é o que pensa Celtia cando ve achegarse ao que logo saberemos que se chama Serafín. E entón, Con Deus, cabaleiro. Os pobres non temos Deus, rapaz. A todo isto hai que dicirlo que aquí temos a Celtia disfrazada de rapaz, porque sabendo ela os perigos de que queren aproveitarse dela todos os homes cos que se cruza, pois entón disfrázase de rapaz. Entón aquí está disfrazada de rapaz. Entón vemos que vamos repetir o encontro. Con Deus, cabaleiro. Os pobres non temos Deus, rapaz. Neste caso debo de che dar a razón. Deus, de o haber, non se porta o mesmo cos ricos que cos pobres. A onde é que te encamiñas? A Compostela. Iso si dou chegar. Se non é moito preguntar, que vas facer aló? Dixeron que había nobres que precisaban xente para traballar, e como por aquí non haxo, vou ver se é certo. Camiñaremos xuntos. Tamén eu me dirixo a esas terras. Mellor que vayas a túa vida. Eu non dou alancado ao teu paso. Ben, aquí con Serafín aparece unha nova, bueno, non é unha nova perspectiva, porque unha perspectiva que está constante na novela, pero que aquí aparece como reflectindo algo que se nos anuncia desde o limiar da novela, que é unha visión da España do rei do Austria, non? Unha visión absolutamente contraria a ese século de ouro que nos explican, porque efectivamente estamos aínda no século de ouro, non? É o século en que escribe Quevedo, escribe Lope de Vega, é o século en que pinta na corte Velázquez, é o século en que, como di ao principio da novela, chegan barcos cheos de ouro a Sevilla, pero ese ouro se vai nas guerras que Olivares, Conde Duque de Olivares, o valido de Felipe, emprende en toda Europa para poder manter a potencia do gran imperio que realmente está esfaredando, non? E aí di a autora que mentres as potencias en ascenso que son Inglaterra, e sobre todo naquel momento Francia, producen de seu cousas que eles mismos fabrican, en España o ouro vai exclusivamente para pagar as guerras e pagar tamén os excesos da vida da nobreza, non? As riquezas da América desbaldadas nas guerras, España, terra de pillabáns e analfabetos, e terra da Santa Inquisición. Bueno, eu estou seguro que se chegaras máis de Elvira Roca, non sei se coñeces. Elvira Roca é a autora de Imperofobia, un libro no que din que esa imaxe que se dá da España nos Austrias tan negativa e que empeza ca fuxida do secretario Pérez a Londres no reinado xa de Felipe II é unha falsidade construída polos enemigos de España, va a ser enemiga de España. Por exemplo, Elvira di que en realidad a Inquisición española casi non queimou bruxas, casi non, bueno, é certo que foron moito máis perseguidas as chamadas bruxas en Inglaterra e nos países escandinavos no norte de Europa que en España, eso é verdade, mataron moitos máis. E entonces ela, pero
non quita a imaxe desa que ao final estáse simplificando ademais coa figura do coitado de Serafín, seña real, porque ademais os propios escritores tamén do século de ouro están refletindo eso, non? Digo, hai unha crítica histórica da visión do que era o imperio dos Austres en ese momento, e hai unha crítica social. A segunda é ademais unha constante ao longo da novela, e claro, alguén pode discutir a súa verosimilitude, non? Porque é creíble unha rapaza que durante a novela transcurre entre os 14 e os 17 anos, Celtia, teña esas ideas que ben poderíamos amentar de socialistas, igualitarias. De onde saen esas ideas? Ti as atribúes ao mestre, a escola local, a nena Celtia ten estado durante 2 anos, e eso te permite dar verosimilitude a esas ideas que se diríamos tan avanzadas e tan contrarias ao mundo da época. Daquela seguro que tamén había xente que pensaba igual, como as que vas ler aquí. Estas son ideas de Celtia. O mundo está maravillosamente ideado. De non ser pola avaricia dos poucos, todo sería perfecto, mas non o é. A meirande parte da humanidade é moi pobre, e todo porque uns poderosos perseguiron sussurrar xente uns poucos poderosos conseguiron sussurrar xente e facérense coas súas terras e riquezas do mundo. Se eu fose home, había loitar en contra deses ladróns, mas, por ser muller, a cousa pónseme difícil. Acórdanme as leccións do mestre. El sempre decía que a terra non era de ninguén e que ao tempo era de todos. Que nacemos dela nos alimentamos e ela retornamos despois de morrer. Tamén me deixou moi claro que ninguén ten máis ou menos méritos por nacer dunha determinada caste. Sempre nos lembraba que os méritos non son ben herdáveis, que cada ten que gañar os propios. Ti dis que crees que sí, que podía haber mestres naquela época que difundiran ideas como esta? Pois sí, porque ademais o mestre ese que era de familia ben, cando os seus pais morreron, reparteu pois o que tiña e quedouse co imprescindible. O sea que ese home non necesitaba máis. O sea, pero non o dis porque tiveras un pouco investigado e viras algunhas imaxes de mestres históricos. É un personaje de ficción, unha pura creación túa, sin máis. Bueno, eu de primeiras pensei eso, moi pouco verosímil, non que pudera haber un mestre. E depois dei a volta, non? Dei a volta porque, en efecto, realmente, históricamente, movimentos de tipo igualitario, inspiración cristiá, ademais, apareceron desde as primeiras épocas do cristianismo. E, por exemplo, aparecen novelas históricas como No nome da rosa, de Umberto Eco, con esos franciscanos espiritualistas, como os cátaros do século XIII, os levantamentos agraristas dos susistas en Alemania no século XVI. É dicir, que esa difícil verosimilitude que eu pensaba inicialmente, eu despois dei a volta, non? Por que non? Por que non? Que haxa un mestre aí rebelde, vexo máis complicado que estudera nunha aldea tan pequena como a que reflites. Está donde o puse. Claro, xa te dicías a ama e non hai discusión. Ben dito, non hai costa, non digo máis. É así, é así. Eu xa o dixen antes e reitero, creo que onde a novela acaba os seus mellores logros
é como crónica da vida da aldea. E isto vale incluso para os anos de Compostela, para o tempo de Compostela do final. Compostela, no fondo, non era moito máis que unha aldea. E tiña unhas recollas, non era, vive na Chopana. E na Chopana era unha aldea, afín a Compostela, pero era unha aldea, e se tiña vida de aldea, non? Estaba, ainda agora, cando pasamos por Santiago, encontramos unhas casas leiras e algo da aldea ainda resta en Compostela hoxe. Pero daquela, evidentemente, Compostela era pouco máis unha aldea, como unha catedral extraordinaria, pero pouco máis que unha aldea. No léxico destacaría, ademais dos insultos, que sabemos que son maravillosos, fantásticos, cualificativos positivos que hoxe nin se escoitan nin se leen. A mí me sorprendeu encontralos, non? Confeso que algún deles incluso tuve que ir a buscar o dicionario. Isto inventou ela, será solo de Mazaricos ou está no dicionario? Está no dicionario, todos os que vou citar, non? Piropos como garela, que le echamos varias veces a Celtia, non? Xente boa, fiucera. Cantos de aquí coñecen o significado de fiucera? Eu non. A buscar no dicionario, igual que fixeron. Gañou creto de mozo Circio, traballador. Serio, susto, honrado tamén. Non é de Mazaricos, eso. Non é de Mazaricos. Eu pensaba que sería de Mazaricos. Eu pensaba que ainda conservaban vivos Mazaricos. Non. A ver, eu tamén estive nas Mosas. A mí tamén me prohibiron falar galego. Chamaba Maldeana. Co cal, pois, o meu galego, pois, sufriu aí varias desgracias. Sí, pero non creo que foran as monxas as que te facían decir Fiucega e Circio. Non, quero dicir que tiven que reinventarlo. Pero, bueno, queda de maravilla, queda de maravilla, e digo, é moi importante esta recuperación de termos que enriquecen a nosa lingua e que ahora se están a perder, non? Eu me querían poñer o Carbondiola, pero ao final conseguido. O Carbondiola aparece de varias veces, claro que, coño, fundamental. O que pasa que non é tan original como os outros que pusemos antes, Gústame tamén como recrea os xogos dos nenos. 5 rapaces a brincar a pilla. E logo vas ler ti os xogos que a propia Celtia argalla para os nenos no página 33, despois ou antes da catequese, non me acordo que na 33, sí. A partir, é o parágrafo final da página 33. Parágrafo final. Os cativos da catequese non queren guerras con ela e cheiños de medo, e todo e desde o suado día xa ningún eso, confórmanse aí. Confórmanse con compartir os xogos que ela mesma argalla, a revolar pedras ás pompas do crego, roubarlle mazorgas do cabazo, escarabellar soterramentos para ver se o defunto partiu cabo do ceo. Isto último espertáballe moito interese, mais logo de sumar o cadáver de Lucinda do Relo, da que todo o mundo dicía que era unha bendita, e acharse con que a defunta seguía na terra, comezar a desconfiar da resurrección dos mortos. Con todo, gardouse moito de llo comunicar ao crego. Para min, neste momento, o que máis interesaba era os xogos, esos xogos que era argalla e que non son máis que, bueno, pois esas pelesas e diríamos, arroutadas que fan os rapaces, non? Que sempre prefiren ir roubar as mazáns aos fatóns que non comelos cando os dan, non? E que saltar o valo para ir roubar, non? Ou dos traballos do campo, non? Mirade, podes meter a vaca pa cer norteiro, ese xeito, ao tempo que enche o bandullo, axúdame a desmentar o bravío. Xa un me encargo de espolar as árbores e recompor o valo.
Na página 143 imos reconstruir o diálogo entre Celtia e Xesús. Celtia, que aquí fai a figura de Pedro, o sea, por eso veredes que Xesús contéstalle como se fose un rapaz, porque Celtia está construindo esa doble figura en Compostela, non? Durante un tempo fai de Pedro e durante un tempo fai da súa irmá Celtia. Desa maneira, os dous complementanse e protéxense, porque hai as ventaxas de ser home, obvias, pero tamén hai o seu aquel de ser muller, que tamén lle sirve a figura de Pedro para descansar. Vale, entón, bos días, Pedro. O inverno non pasou pola burra, a alma condenada está fina como a do gato. Nótase que lle das boa vida. Bos días, Jesús. Moi mala non lle fago, non? Para cando vai logo o millo? Non podo reventar o animal. Se hoxe acabamos de labrar a leira, xa me dou por contento. É ben sementar con terra seca, rapaz. Seino, pero ata o luns que ven pareceme que non vai chover. De ser así, vai a tempo. Adeus. Adeus, meu. Aí temos diálogo sobre os traballos que Celtia Pedro está facendo na casiña que mercou en Compostela e na horta que ten a facente. Vamos agora con unha das páxinas 179 e 180, diálogo entre Celtia e Eulosio sobre os traballos dos carpinteiros. A ver que me empeza. Aquí, hai xente, non? Que tenía que facer? Vamos a empezar aí. Que tenía que facer? Que tenía que facer? Eu son o Eulosio. Que tenía que facer? El é Celtia. Botarlle o teitume a palloza de resina, a de fornelos. Se sabes de alguén que te poida axudar? Sei, Pancho da Casiana. Xa tedes vigas, traves, palla. E traves aí no celeiro. A palla e mercala esta mesma tarde. E vigas, ti conta que as madeiras fican danadas. Hai que argallar o teitume completo. Xa pensei niso. Debe haber carballos na devesa, mas para non perder tempo podo os mercar trozados. O case que non sei a quen. O madereiro de Vilachá é algo careiro, pero as vigas e traves que el serra non teñen volta. E para chaforrar a viaxe xa eu me encargo de falar con el. Coido que en 3 ou 4 días podes ter a casa teitada. Tanto Pancho como a min só por formais e traballadores. Como debe ser. Se non queres que lle chame escadrilada a esa, a súa mija, que chamou escadrilada, non volverei facer. Agradeceríacho. Non esquezas pillar un anaco de pan e un par de cebolas para xantares. Faime máis falla encher a bota de viño, miña nai. Ben, aí vemos un anaco dos traballos dos carpinteiros que teñen que arranxarlle a bella casa da resina. É unha palloza. A palloza que se queimara, non? Que máis? Da última parte, logo da chegada do rei a Compostela, non vou dicir nada por non desvelar a intriga ca que se resolve a novela. Só direi que hai por medio uns amores que devolven a Mari Carmen, non sei se lle vai gustar contar eso, amante do melodrama. Xa sabedes que Felipe IV, isto tamén se di na novela de Mari Carmen, era o maior putañeiro do reino. Así que se a Celtia tiña que andar con cuidado cos labregos, co crego, co rei non se dixo nada. Non sei eu se andou con cuidado a bondo, non sei eu, se non a deixaches libre demais aí co rei. Pero bueno, xa digo que deso mellor non entramos, porque
porque senón desvelamos aí o misterio final da novela, que eu vos animo a collela e descubrirlo. Para rematar, quero facelo cun parágrafo do que eu gostei especialmente, porque ilustra, na miña opinión, o contraste entre as artes populares e as modernas artes burguesas. Claro, diredes, artes burguesas, a burguesía ainda non está aquí, non? Pero, efectivamente, é unha maneira de entender o vínculo que a min, como profesor de filosofía, sempre me interesou, non? Kant fala da ollada, e para a música sería a escoita desinteresada como condición fundamental para o goce do arte. E eu digo que o povo nunca gozou do arte así. Tienes esa Kant? Non tens ganas de ler a Kant, non... Bueno, digo porque é curioso, porque a mí me parece que este parágrafo, e ti non dices a Kant, e sin embargo este parágrafo ilustra moi ben isto que digo, e logo ainda o vou explicar un pouco máis. O parágrafo este vou ler. Si é filósofo bandeira. Claro. É a festa de Vilariño. O gaiteiro estaba a interpretar unha xota galega e celtia, que non era quen de coutar. A bailadora que levaba dentro arredoulle o pandeiro da man a súa amiga e arrastrou na carromedio do empedrado ao parque da brincos ao ribera voltas no ar. Dores, a súa amiga, esquecíase de vergoña. O gaiteiro ou tiña pulmóns de ferro ou era ser doutro mundo, semellaba unha máquina concibida para tocar. Non sei por que puxeches a xota cando tiñas que poner a muñeira, que é máis acelerada ainda. Porén, ao cabo do tempo, fixo unha pausa para lle botar uns grolos. Senén, o irmán de Dores, amiga de Celtia, que estaba a agardar. Quenda aproveitou e puxos a tocar. El non tocaba cajaita, tocaba con... Ai, non me acordo. Bueno, que era a zanfona. Pois sería a zanfona. Tocaba a zanfona unha composición de autoría propia. Era dunha estrutura tan fermosa e rímica que a xente, para prestar atención, en completo silencio sentou a escoitar. E el, ao paso que interpretaba a peza, asexaba o xesto de Celtia. A música era para ela. E ela, para lle agradecer, sorríalle. Eran intres nos que xa ninguén reparara en que a Senén a chaqueta lle viña grande. O virtuosismo no ámbito musical acochou calquera falla que a vestimenta puidese ensinar. É curioso, porque este texto, que a min tanto me gustou, reproduce, se ti saber, claro, un texto que eu utilicei para exemplificar precisamente a diferencia entre arte burgués e arte popular, seguindo a idea de Kant. E eu recordaba unha experiencia miña de nenez, debía ter a mellor 8 anos, non sei, e non sei se sería en San Pedro de Redonda, non? Ou sería con unha excursión da parroquia, non sei, non? O que sei é que a xente, era hora de comer, estábamos comendo no campo, tal, e de repente os rapaces empezaron a facer as beiras ás rapazas e empezaron a cantar, como diría, versos picantes, non? Versos picantes, non? E entón, de entre as rapazas, saiu unha a contestar, cantando, respostando. Isto que era? A primeira regueifa que eu vi na miña vida. Entón empezaron a regueifar rapazas e rapaces hasta que se quedaron dous. E non vou dicir quen era, pero recordo ben quen era. Me quedou tan grabado que ainda recordo quen era. Ela máis eu. Estuveron regueifando os dous e de repente pasou o mismo que aquí. Todo o mundo calou. Todo o mundo calou. E isto é
a arte popular. A arte popular está mesturada ca vida, pero de repente tamén hai un momento máxico en que todo o mundo dice, estes que cantan, cantan maravillosamente, hai que escoitalos, e se fai o silencio. En cambio, a arte burguesa chega o pianista ao concerto e todo o mundo ten que estar calado, como a gente non estea calado tan forte. Non, as artes populares son artes integradas na vida, son artes en que se cantaba cantando, se cantaba traballando no monte, se cantaba traballando na horta, se cantaba traballando na cociña. O canto estaba unido ao xogo e unido ao traballo. Por certo, quen dos rapaces de hoxe, das rapazas de hoxe, canta xogando? Se perderon, se perderon. Eu esa morte da canción dos xogos vivina no Campo do Rollo. No Campo do Rollo teño aí a miña pequeno despacho para traballar e me encantaba escoitar aos rapaces e rapazas xogando e cantando. Bueno, direi as rapazas, porque os rapaces sí que os xogos dos rapaces eran moi de cantar, eran sobre todo os cantos das rapazas, ca corda, eran que cantaban, non? E de repente empeza a escoitar cantar a música dos anuncios da televisión. Dixen, isto é a morte, unha beleza, isto é un desastre total. Pois, en ese desastre habitamos aínda hoxe. E eu agora xa chego ao final, e aí neste final, se vas a falar ti, en este final, vou provocar de novo. Vas preguntar. Que a ver se me vas... No, preguntar no. Vouche mandar caso. A ver se me faz caso. E dasno de vez esa crónica da aldea, canto de vez. Antes de que as macrogranxas da gandería intensiva do Val de Mazaricos que me ensinou o teu irmán acaben borrando todas as trazas dos vellos labores do Mazaricos que ti ben coñeciches. Menudo encárjate de xeito. A ver, como se dixo todo, non teño nada que dicir. Tens que facer. Disculparme cos homes se son algo radical. Radical. Sí, é a palabra. Sí. Aseguro-vos que hai homes vos. É malos. Mirade como son os homes da novela, que cando Xeltia cree que está libre de problemas, porque vai de rapaz, queren dar por o cu. É verdade ou non? Non hai maneira de escapar. Nin de home escapa. Non contes todo, que se non... É verdade. Non me hacía pensar con tanto. Saliu aquí a unha partida de radicalidade, moita radicalidade. Bueno, gracias por estar aquí, espero que non fose moi pesado. Intentamos hacerlo liviano, pero bueno, se cadrá. Se cadrá quedou ben. Pone Carmen, que compre la bonita. Dinámico. Para propaganda que compre la bonita tamén, non? Sí, xa se música, non? Sí, no, eu non digo. Aproveitar de comprar. No, digo que vas a decir algo. Non, xa dixes. Xa dixes, sí.